Bos días, antes de nada, e benvidos a este acto de entrega dos premios de fin de curso dos programas educativos de La Voz de Galicia e da Fundación Santiago Rei Fernández Latorre. Prensa Escuela e Voz Natura, dous programas que traballan en distintos eidos cun mesmo obxectivo: mellorar a sociedade desde a escola formando pequenos cidadáns activos, comprometidos e concienciados, Santiago. Imos comezar xa. Ímolo facer cos galardóns que este curso concede o programa Prensa Escuela nos distintos certames. Participaron neles preto de 1.600 aulas de 500 colexios e institutos, pero ademais destes concursos, Prensa Escuela desenvolveu moitas outras actividades nas que este ano queremos destacar as charlas contra as noticias falsas que xornalistas de La Voz impartiron en máis de 40 centros educativos e en só 3 meses chegaron a máis de 1.500 alumnos galegos. Cada mes, Prensa Escuela propoñía un tema sobre o que traballar e difundir en redes, e así ata 8 meses. Para entregar os premios, pedimos que suba ao escenario a directora de Marketing e Ventas da Corporación Voz de Galicia, Marta Varela Rilo. O premio do mes de outubro, por anosarnos o seu recuncho secreto favorito, é para Zahara Benfetú, do Instituto de Mélide, que hoxe non puido estar con nós, así que, noraboa para ela igualmente, mandamoslle un aplauso virtual. E pasamos a novembro. O mellor conto de medo en 100 palabras escribiu no Martina de Besa, do Instituto Pedra da Águia de Camariñas. Un aplauso para Martina. Seguimos con decembro. A proposta era contar que nova che gustaría ler en 2025. Leva o premio deste certame Aarón Blanco Muras, do Colexio Santa Polonia, en Santiago. Os gañadores de xaneiro, febreiro e marzo non puideron vir, pero dende aquí, a noraboa a Eva Calviño, do Colexio María Inmaculada de Verín, por facer a mellor crítica cinematográfica en xaneiro. E en febreiro, Yanira Melón, do Colexio de Mondariz, atopou a mellor poesía tras do reggaetón. E en marzo a proposta era escribir unha carta ao director. A gañadora foi Lucía del Moral, do Instituto Concepción Arenal de Ferrol. Un aplauso para as tres. Chegamos a abril. En abril, unha das miñas actividades favoritas, o podcast, vale? O mellor foi a suizo do xurado o de Chloe Justo e Diana Veiga, do Colexio María Inmaculada de Verín. O mes pasado, a última proposta era facer balance do curso. Con moi boas sensacións, tras rematar segundo de bacharelato, quedou a gañadora Yaiza Baliña Mouzo, do Instituto Eduardo Blanco Amor de Culleredo. Imos entregar o premio ao gañador, para o que pedimos que suba ao escenario o director xerente da Corporación Voz de Galicia, Santiago Pérez Otero, e o autor do mellor comentario de texto foi Manuel Torrado, do Instituto Eusebio da Guarda da Coruña. Outra novidade deste ano foi o concurso de murais, convocado con motivo da Semana da Prensa na escola. Os gañadores non puideron vir hoxe tampouco, mandaremoslle o seu diploma. Na categoría de primaria gañou Alejandra Doval, do Ceipo Corgo, e na da ESO, Mar Fernández, do Colexio San Xosé de Lugo. Aplauso virtual. Estamos agora no concurso Xornalistas Naturais Caderno de Campo, organizado coa colaboración do CEIDA e da Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo. María Cristina Rabón, tesoureira da Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo, vai ser a encargada de entregar os premios. Os gañadores na categoría de Educación Especial son os rapaces e rapazas do Colexio Sagrado Corazón de Placeres de Pontevedra. Recolle a profesora Patricia Dávila en representación dos seus compañeiros David Vidal e Martín Baliñas. Imos agora ca categoría de Educación Primaria. O premio vai para os alumnos do CEI Virxe da Covadonga de Ourense. A directora María Isabel González e Vera Paz e Sara Conde están subindo xa no nome da súa clase. Quedamos todos aquí no escenario e imos co premio na categoría da ESO. Queda en Santiago, no Colexio Alca. Por favor, que suban o profesor Carlos Villaverde e os alumnos Edi Culdrís e Brais Yáñez.
Xa por último, os gañadores na categoría Formación Profesional e Bacharelato chegan desde as Neves da Escola Familiar Agraria a Cancela. Que suban, por favor, o profesor Gabriel Meizoso e representando a todos os seus compañeiros, Olaya González e Laura García. E imos agora, Antía, cos gañadores do concurso Xornalismo na Escola. Imos entregar 2 premios provinciais e o premio Nivel Galicia. Este curso premio de Lugo quedou deserto e os gañadores da Coruña non puideron vir. Son os alumnos do CPI Cernadas de Castro de Lousame, coordinados polo profesor Alfonso Barata. Para entregar os premios de xornalismo na escola, chamamos o director de La Voz de Galicia, a Xosé Luís Vilela. E os gañadores na provincia de Pontevedra sí que están aquí para recoller o galardón por unha reportaxe sobre o motociclismo enduro. Os autores estudan no Colexio Eduardo Pondal de Cangas e recollen o premio o profesor Pedro Luis Currás e os alumnos Nicolás Otero e Darío Rodal, representando os seus compañeiros. Noraboa. Seguimos con Ourense, Antía. Sí. Bueno, e aquí falamos dunha completísima reportaxe sobre a cultura popular galega e o traballo galardonado nesta provincia. Está firmado polos alumnos do Instituto Universidade Laboral. A profesora Silvia Cid e as alumnas Lucía Quintas e Ariana Rodríguez xa están subindo a recoller. Dicía que íbamos co Premio Galicia do certame Xornalismo na Escola. E vai ir para Aldán, en Cangas, para o Colexio Sagrada Familia. Xosé Luís Vilela, director de La Voz, entrega o premio á profesora Beatriz Malvido e representando a súa clase temos a Anxo Sotelo e a Abel Martínez. Un aplauso. Bueno, hai que dicir que neste caso os gañadores, además de ver publicado o seu traballo en La Voz, levan premios. O concurso Mellor Xornalista, o certamen máis veterano e emblemático de Prensa Escuela, que este ano rexistrou máis de 600 traballos presentados nas distintas categorías. Para entregar os premios da modalidade Educación Infantil, Primaria e Educación Especial, contamos coa presenza de Manuel Areán Lalín, secretario xeral da Corporación Voz de Galicia. E imos cos premios que os gañadores do primeiro nivel, os máis pequenos, os nenos de Educación Infantil, primeiro e segundo de primaria. Son Jara García, do CEIP número 1 de Foz, segundo premio, aí está Jara, e Rocío Rivas do Colexio Sagrado Corazón de Ribadeo, a ver como fan. Primeiro premio, que está acompañada pola súa profesora Ana Isabel Rañón. Un aplauso ben grande para elas. Imos co segundo nivel, que son terceiro, cuarto, quinto e sexto de primaria. Sí. Os premiados son José Manuel Martínez, do CEIP o Corgo, que hoxe non pode estar aquí. Co primeiro premio, a Alicia Fernández do Colexio Dr. Fleming de Vigo. Está acompañada pola súa profesora Guadalupe González. En este caso, Alicia como gañadora leva un reloxo intelixente e José Manuel como segundo unha cámara de fotos que lle enviamos directamente ao Corgo. E agora sí, todos xuntos para unha foto. Imos coa modalidade xuvenil. Para iso, pedimos ao presidente de La Voz de Galicia, Alois Blanco, que suba, por favor, para facer entrega do galardón na categoría de entrevista. Os gañadores son, en segundo posto, Álvaro Balsas, do IES Terra de Xallas, de Santa Comba, e no primeiro, Adriana Blanco, do IES Cunqueiro de Vigo. A profesora que supervisou o traballo de Adriana é Susana González. Por último, a categoría Artigo de Opinión. Para entregar estes premios contamos con Román Rodríguez González, o conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. En segundo posto, Hugo Martín, do Colexio Escolapios da Coruña, e no primeiro, Iria Prillone, do Instituto Perdouro de Burela. Xunto con Iria, sube a súa profesora Lara Oliveros. Hugo, como segundo premio, leva uns cascos inalámbricos e Iria un portátil.
E ata aquí os premios Prensa Escuela, unha iniciativa que cada ano va máis en participación en apoios de entidades e empresas que queren formar parte antía desta comunidade educativa. Sí, este curso queremos agradecer a colaboración de ENCE, de Naturgy, do Banco Santander, Copasa, Ecoener, Grinalia, Sogarisa, Cigroup e Quimax.